Sabías que moitas cidades e vilas actuais foron importantes na época do reino medieval de Galiza? Tendemos a imaginar o noso pasado como un período exclusivamente rural, mais nada diso. Na Idade Media, as cidades eran espazos vibrantes e cheos de vida. No período suevo, aínda sobrevive unha rede urbana herdada do mundo romano. Porén, nos séculos 8 ou 11, a sociedade europea ruralízase. As cidades antigas non desaparecen de vez, mais quedan reducidas a núcleos moi pequenos desde onde os bispos controlan o territorio, como Lugo, Ourense ou Iria. O mar deixa de ser unha grande vía comercial e pasa a ser unha fonte de perigos. Para fuxir dos ataques dos vikingos, o bispado de Tui vaise ter que mudar temporalmente a Compostela e Mondoñedo vaise trasladar da costa á súa ubicación actual. Todo isto vai mudar no século XII, co florecemento das cidades. As antigas renacen e aparecen outras novas. A máis importante vai ser Santiago de Compostela, rica e cosmopolita polo seu contacto directo con Europa a través do camiño. No entanto, vai haber unha densa malla de vilas e cidades espalladas por todo o territorio. Betanzos, Viveiro, Allariz, A Guarda ou Noia. Comparadas coas de hoxe, serían moi pequenas. Mais a nivel europeo, naquela altura, serían medianas e Galiza non destacaría por ser un territorio pouco urbanizado. Funcionan como centros de artesanía e comercio, e non só coas aldeas da contorna. A Coruña e Pontevedra exportaron peixe por toda Europa. Ademais, dentro das murallas vívese unha vida un pouco menos controlada polos señores feudais. Desenvólvense institucións que se converten nunha forza política con voz propia. Os consellos representan os intereses dos burgueses, que moitas veces se enfrontan cos nobres. Por exemplo, os burgueses de Compostela apresaron a raíña Urraca e fixeron fuxir a Xelmírez, saltando polos tellados para salvar a súa vida. 2 séculos despois, o arcebispo Berenguel de Landoira, tras ser expulsado da cidade, chamou os representantes do consello ao seu castelo, pechounos e asasinounos. A propósito, a Torre da Berenguela chamase así por el. Tamén as revoltas irmandiñas foron un fenómeno moi urbano. A súa derrota vai parella ao fin do poder dos burgueses e os consellos. Este declive da burguesía vai estar relacionado co debilitamento na construción dun proxecto nacional galego. Mais iso é outra historia.